Atopámonos nun novo episodio de saudeza, ese termo que nos inventamos para definir a sensación de benestar e de saúde que sentimos en contacto coa natureza. O protagonista de hoxe é Javier Otero, unha persona xa moi característica e moi carismática pola súa forma de ser, pero se a isto lle sumamos que vai acompañado de dous corvos e dunha cadela loba checoslovaca, podedes imaginarvos. De feito, isto é o que lle fai que sexa tan coñecido en redes no seu perfil que é anubis.dimitri. Vamos a coñecelo e a ver que nos pode contar. Toma. Toma. Está la corneja esa que quiere pegarle a estas. No marches de aquí, quieta aí. É moita diferencia en tamaño, Sí. de peso, que diferencia de peso pode haber? Unha corneja grande pode pesar 700 gramos, 600 e pico, así. Xa é un cornejón, estos poden chegar hasta os 2 kilos. Estes pesan un kilo, kilo aquela, un kilo pouco este. É un bo pato, mira para aí. Mira aí. Este ten a pluma reventada, está feo porque está roto de pluma. Ahora, cando mude a pluma en xullo, agosto, vai ser o doble de grande. Non Pero é un moito bon. de voluminoso por o que ocupa a pluma ou de tamaño de... Sí, é moito, a pluma fai moito, quero dicir, o sea, se o ves mollado queda aí como un pito. Ti que estás grabando? Sí. Vale, pero cando queiras empezamos. No, pero ahora xa, eso hai que, podemos metelo así tamén. Bueno, pois Javi, aquí nos atopamos, entón unha das principais preguntas así para que... Douche un toque, Sí, non? un toquecillo. Pola barba blanca, polo pelo blanco, non E lle o gusta brillo. moito, non lle gusta moito. Non? Pola película de Sean Connery da Roca, o ten cruzado. A ver, perdón por interrumpir, sígueme dicindo, Estas son cousas de... do directo. Iba a decir de que quen non te coñeza, que como te presentarías a alguén, iso, ou incluso eu mesmo, que sí, teño un pouco máis de información, pero como te presentarías a quen non te coñeza? Pois son un rapaz normal, traballei no mar toda a miña vida, e sempre me decantei máis pola naturaleza que polos videoxogos, que polos bares. Digamos que a naturaleza é o meu motor de vida. Decanteime sempre por deportes acuáticos, windsurf, kitesurf, submarinismo, de feito son buzo profesional, de traballar neso, de recolector, de navalla, de anémona, de erizo. Fixen parapente moitos anos, vou a retomalo ahora este verán, porque necesito unha adrenalina constante. E non me vexo nunha oficina, non me vexo nun bar, nin por ocio. Si podo ir a comer un día un bocadillo, podo ir a comer unha pizza, a tomar algo, pero unha horiña, dous, xa estou máis, xa me agobio. Poucos partidos enteiros vin nun bar, para que te fagas unha idea. Sempre falo de a xente que ten que huir máis da cidade e meterse máis no rural. E vexo a xente nas cidades que se estresan, que se deprimen, que teñen ansiedade, digo, o que te vale un cacharro, un cubata, unha cajetilla de tabaco, ou ir a tomar 2 Coca-Colas. Colleste un autobús, non hai excusa. Vivo no centro de Madrid, porque tes as aforas, mira como pelean eses, tes as aforas, a montaña, tes os prados, e non digo planificar unha excursión con colegas, non, vaite ti só, sabes? Eu paso horas e horas e horas solo no monte, e é o que máis ben me fai. Na miña escala de prioridades está o monte e a soledade e os animais por encima de todo. O feito é que volve a encaixar todo isto que estás dicindo co concepto, este concepto que nos denominamos saudeza, saúde e natureza, que ven derivado do que estabas dicindo, os asiáticos, os japoneses en concreto, unha sociedade hiperestresada nos entornos urbanos, pero teñen o que lle chaman o Shinrin-yoku, que son os baños de bosque,
E non é, como dis, un concepto moi místico, non, ao revés, ao final está demostrado científicamente, claro, de que despois de estar en contacto nun medio natural, tranquilo, donde se reduce ese nivel de ruido, de estrés, os niveles de cortisol tamén se reducen, polo tanto, ven un benestar, con iso mellora o sistema digestivo, o sistema de defensas, o sea, está científicamente demostrado. Me pasa exactamente o mismo, este sitio é incrível, que sorprendentemente, que vivimos un entorno periurbano, aquí atopar un bosquete como estes, flipa. A verdade é que está genial. Eu non quero dar a entender que son un ermitaño, que estou metido no bosque solo todo o día, que reullo da sociedade. Non, porque aparte de ter un núcleo social grande, uso redes sociais, uso vehículos eléctricos, meus corvos teñen GPS, hai que aprender, por exemplo, que falabas dos asiáticos, que o mellor un tío, un chino, un japonés, programador informático da hostia, e que despois dos fines de semana, naturaleza. E esa é a verdadeira terapia da vida, poder escapar, porque en verdade é a nosa esencia, sabes? Non somos robots, somos animais, temos que estar o máis rodeado da naturaleza posible. Hai que buscar un equilibrio entre a tecnoloxía, entre a medicina moderna, os medicamentos, as terapias, o teu traballo, que non teletraballa na súa casa, e buscar o equilibrio de poder sair a isto. Sen ir máis lexos, a xente que eu me criei, do meu entorno, eu sempre foi un pouco un bicho raro, non? Porque marchaba mellor a mañán cedo, co equipo de windsurf a navegar a unha praia a Portugal ou a Coruña, onde fose, chegaba, eu marchaba, estaban no bar, rapaces ali xogando as cartas, tomando algo, que aunque lle guste, cas apostas, tal, e viña a hora de comer e ainda seguían ali. Despois eu comía, dormía unha sesta, marchaba a voar no parapente e xa estaban eles ali. Volvía a noite e estaban ali, dicindo, eso, os bares, os centros comerciais, os centros sociais, todo eso, esperade a que teñades 60 anos e o corpo non dé para máis. Ora, colledevos unhas botas, colledevos uns tenis trekking, marchar a descubrir o monte, que estamos en Galicia. A min, deprímeme pensar que vou morrer con 80 anos e que non teño tempo para mirar todo Galicia, sabes? E digo, fanme falta 10 vidas para mirar todo Galicia e non vou poder, e me dá unha rabia. Entón, así un pouco por presentar a estes, aquí ahora mismo, quen son estes dous? Aquele Vladimir agora está facéndolle unha danza de cortejo a Anubis, está enamoradísimo del, desde que chegou. Mira, eso é unha danza de cortejo que lle fai a cadela, que tiña que estar facéndolle a corva, pero fai a cadela. Daste conta? Mira. Toma! Esta é a femia, é a máis tola de todas. Ahora lle estou dando un snacks de cordero. A que non lle gusta Sean Connery, non? Esa non lle gusta Sean Connery, non lle gusta. As loiras non lle gustan nada. Como vexo unha rapaza loira así preto dun acantilado onde o suelo volar, vai a pitucalo pero. Ou alguén que teña algo na cabeza ou cosa así. Se foras un rapaz moreno enteiro, pasaría de ti, pero como tes o pelo un pouco branco, zas. Ahora marchou, douche un toque. Sí. Bueno, pero nada. Non clavas ullas, en plan, estou aquí mando eu, sabes? Teñen diferentes personalidades, eu lles tanteo moitísimo, tanteolle moitísimo a súa contaminación. Ahora pasouse un pouco máis. Oye, non seas mala, Sí, a paranoia de... Pero tú ponle la mano y que se empotre contra tu mano, ¿sabes? Vale, bueno, non te va a hacer nada. Pero no digo por él, joder, tampoco quiero... Pelean con buitres leonaos. E eu a veces a esa estrangulo e a collo así, salta, hostia, porque é moi pesada comigo tamén. Pois este bosque, eu digo que é unha prolongación da illa de Cortegada. Porque literalmente, é super espeso, non hai moito eucalipto. Este monte fai lindar Carril con Bamio, é un monte de laurel que está enfrente Cortegada, é un monte que me conozco perfectamente, un bosque que me conozco perfectamente, ellos tamén, e aquí tenemos unha paz e unha tranquilidad inmensa, porque non está nada masificado. Mira, vouche enseñar aquí un refugio térmico que teño eu, digo así porque en verano, nos días calurosos, aquí baixan as temperaturas, vamos, Anubis, a dar un chapuzón, bueno, ahora fai algo de fresquiño, aquí baixan as temperaturas como 10 grados, xa unha que está orientada ao norte, este pilón e outra que está da sombra do bosque.
En verano estou en un refuxio tremendo, pero ves aquí as 2 da tarde que te estás asando en calquer lado e aquí estás fresquiño, estás de maravilla. Este lavadeiro, que ten máis de 200 anos, chamanlle a Fonte Santa. É un manantial, é curioso porque é das poucas fontes por aquí pola zona que non seca nin en verano. Así que hai menos caudal de auga, pero non seca. E aquí estáse fresquiño, hai unha diferencia de temperatura de cando estás aí na praia a 30 graus a virte para aquí que baixa moitísimo. Pois unha cousa a min que me parece super curioso, que me chama a atención, eu son de Lourizán, unha aldea en Pontevedra, que está ao lado da miña casa e era o punto de encontro, xa non para lavar, porque agora están as lavadoras, non? Pero sí que era un punto de encontro entre os vellos do pueblo, donde, bueno, pois era un punto de descanso, onde paraban a beber tamén, porque ao lado dos lavadeiros sempre hai fontes. E, tío, unha cousa que me chamou moitísimo a atención, fai 7 anos eu fui a vivir para Pontevedra, para un entorno urbano, o sea, unha cidade, vale, que é un pueblo grande, pero cidade. E un día fui a unha lavandería destas que agora hai por todos lados, donde metes cartos e hai unha lavadora industrial e unha secadora. E claro, quedaban 5 minutos para que acabara a miña lavadora, me sentei no banco e había 4 personas que non me paraba a mirar, e cando vexo 4 ou 5 ou algo máis, eran todos xente maior. E claro, eu estaba sentado escoitando e mirando, e miraba que só estaba funcionando a miña lavadora, e eu dixen, buah, o sea, veume como un déjà vu do lavadero ao lado da miña casa. Reuníanse aí tamén. E estaban ali que, claro, que atoparon un sitio aberto, quente, con bancos, donde poder reunirse, e foi como, hostia. E eles ali contándose a súa vida, que ao final era inverno, donde poderían reunirse? Ou nun banco nun parque, pero co frío, chuvia, tal, mal. E pareceume, o sea... Sí, genial. Genial, e de feito, bueno, o que falamos de rede social, e aproveitando isto, ti, ao final, é tamén nas redes sociales donde agora empezas a despuntar, bueno, un pouco a raíz do que eu te coñecín. Que tal levas o das redes sociales ou de facerte coñecido? A mí non cambiou absolutamente nada. Sí que é verdad que a veces amigos, como levas o da fama, ou como levas o de... Eu vexo números nunha pantalla, simplemente, porque as miñas actividades son iguais. O que fago, e sí que lle fago publicidade a unhas cousas, que si roupa, que si de alimentación e tal, pero a miña esencia de ir cos animais polo monte vai ser a mesma. Non me vas ver, inda que gañara cartos a moreas, nun Ferrari, nin me vas ver saindo os sábados por aí de festa, nin nun reservado nunha discoteca, nin en Clus de Alterni, nin cun reloxo caro. Eu perfectamente ben. Séntome orgulloso de que de alguna maneira, bueno, pois, mediante seguidores ou comentarios que me deixan, a xente valore o que fago, o meu entorno natural, a vida que levo cos animais, e que o valore, gústame, pero se vas pola rama de que me sinta importante ou que me crea, nada. Non estou aquí por inventar unha vacuna contra o cancro, estou nas redes sociais porque teño unha actividade inusual que é ir cos corvos por aí polo monte. Que me valoren positivamente, pareceme genial, pero nunca se me vai subir a fama a cabeza, como se suele decir. Bueno, ben, porque a veces parece de repente un choque de dúas realidades, non? Estamos, por un lado, somos dúas personas que agora, bueno, estamos facendo isto por un tema de redes sociales, pero creo que dende o punto máis positivo que poden ter as redes, que últimamente está como moi turbio, non? No sentido de solo posturear, solo querer vender unha imaxe, genera aínda, se falábamos de que a cidade xeraba estrés e ansiedade, se lle sumamos a un mal uso das redes sociales, creo que aínda se potencia moitísimo máis, entón, bueno... O que vexo eu, o mal uso nas redes sociais, que che poden facer ver unha vida falsa, non? Explícome. Ti estás na túa casa despois de traballar e ves que fulanito está nunha isla que se foi de vacaciones, que outro ten o coche caro, que outro tal... Pois é como un querer esa vida non poder. Eu o que intento plasmar que a miña vida é super simple, é ter calzado, roupa, comida, ir polo monte cos animais, un traballo e acabouse, sabes? Non fan falta luxos, non fan falta postureos, reservaos, botellas caras, reloxes caros, roupa cara, non fan falta luxos na vida para saber apreciala. Mira, ainda o comentei fai uns días a outra persoa, a xente apaixonada por algo valoro moitísima. Por exemplo, que sexes apaixonado do running, ir a correr, que che fai falta? Uns tenis
e sair a correr. Que se seas apaixonada da lectura. Ojalá gustárame ler e fora a miña principal fonte de dopamina ler. Sabes? Dicir, hostia, un libro, paso outro, estou felicísimo. Pois o que che digo eu son conformista que a natureza e a imaxe negativa que dis que poden dar as redes sociales relacionada co postureo é creer que necesitas cousas que non necesitas. Totalmente. A maior campaña de marketing de necesidade, consumo, e para min todo ese postureo de materialismo que demostra un vacío enorme. Pero aí está o sentido común de cada persoa, sabes? E que eu son consumista como todo o mundo, sabes? Porque a sociedade faiche ser así, obviamente, pero hai que saber marcar uns límites. Se a xente está feliz querendo consumir, que o faga, pero que non é unha necesidade básica. Non tes que necesitar un Rolex de oro para ser feliz. Que eu mañán vou, encontro unha camiseta que me gusta, que me queda ben, o compro, e che dá un pouquiño de, mira, levei a miña compra e tal, pero non tes que ser un yonki deso. E as redes sociales é un escaparate xigante. Ti, que dirías que é o máis básico que necesitas ou co que ti te consideras xa feliz? En que resumirías? En que cousas? Salud, obviamente. Salud para os meus tamén, para a miña familia, para os amigos, para os animais, ter comida na nevera, e ter líbido tamén, que é un pouco a chispa da vida, non? Poder disfrutar da sexualidade, que vai ligada ca naturaleza, obviamente. Eso, sencillo, simple como un homo sapiens, sabes? Ter comida, ter onde dormir quentiño, ter sexo e pouco máis, ter saúde. Unha pregunta que teño feito eu, bueno, só eu fixen a David Zamor, porque a outra persoa coa que fixemos a entrevista, pero foi igual que o programa de Broncano, non? Preguntan de cantas veces ao mes, eu non tanto de números, senón incluso a parte de calidade. Son unha persona que me gusta tamén, igual que me gusta disfrutar da natureza, tamén me gusta disfrutar da sexualidade, se podo combinala xa me parece... Cantos boto no monte por aí? Ou se coincide. Algún forestal cae de vez en cando, está claro que hai moito pino onde amarrarse por aquí. Sí. É que as camas xa me aburren tamén, non? Que na praia, no monte, tal, hai que buscar sempre un recunchiño para disfrutar da sexualidade libremente. E notaches que o mellor co das redes sociales iso bueno, pois maior atracción a muller ou que te escriban por redes ou algo así? A ver, canto maior alcance tes un abanico máis amplio sempre de xente que falar, esas cousas, pero bueno, eu sou unha persoa, inda que sea moi extrovertido, son bastante introvertido para o tema do ligoteo, e non fago moito caso tampouco, sabes? Moito homosexual e moito travesti, sí que me escriben. Rapazas non tanto, pero travestis a montes. Non sei por qué, debo de ter cara de accesible ou así. Non me creo nada. Rapazas tamén, a ver, non me vamos a decir que non, pero ando moi zen últimamente. Vale. E tes algún propósito ou algún obxectivo así a corto ou medio plazo? Home, a ver, propósito ou obxectivo, a min gustaría meter unha autocaravana ou unha furgo camper para poder levarme os meus bichos por aí e recorrer Galicia. Sei que hai un montón de recunchos que non coñezo, pero non é como para ir e volver o mismo día. É para quedarse a dormir por aí, acantilaos, praias, montañas, Fras do Eume, Cañóns do Sil, moitos sitios que fanche falta días e días de días para recorrelos enteiros. É unha furgo camper ou unha autocaravana, dache esa liberdade de poder cociñar, dormir, descansar, ter os animales ben ali, o coche non xa dá. E si, se teño que facer, se por algo quero traballar duro, por algo quero aforrar, é por unha furgo. A verdad que caixa perfectamente na vida, que le vamos falando. Na miña vida silvestre, non? E Galicia, eu creo que non fai falta. Vexo que a xente, nos vamos de vacación a Tahití, nos vamos de vacación a Hawái, pero se Galicia é o mellor que hai, joder. Claro, a ver, en inverno non tanto, sabes? Pero bueno, é a esencia, que fai que tamén este verde todo o ano. E a min gustame ir a unha playa que este baleira, tío. Encanta ver un areal blanco de playa enorme, decir, guau, que maravilla.
Bueno, este último enclave que me estás facendo regalo de que aquí detrás está a illa de Cortegada, que para min é a illa máis bonita e o mellor creo que máis descoñecida do Parque Nacional de Illas Atlánticas de Galicia. Hai fungos que non hai nunha outra parte do mundo, uns hongos, un rollo destas setas pequeniñas, tal, é o segundo bosque de laurel natural máis grande de Europa. E ora quitaron todo o eucalipto foráneo, quedou precioso, así, co roble, co pino, co castaño. Os lourelos. Mira, acabas de mencionar de que quitaron o eucalipto, é unha das cousas que máis, bueno, pues me chama a atención de aquí, pero bueno, non só como único problema. Falábamos antes de que a paisaxe ao final é un indicativo de como unha sociedade se comporta e do estado da súa sociedade co seu entorno. Ti como ves o noso entorno, como ves a paisaxe que nos rodea? Alarmantemente en declive, está caendo en picado, cada vez hai menos espacios verdes, cada vez hai máis restriccións para a xente que quere unha vida natural, porque cada vez se pode acampar en menos sitios, pero, sin embargo, expropiase máis terrenos naturais para hacer obras, cousas que non teñen sentido. É triste ver que o medio natural vai a peor. Vai a peor porque os de arriba, que son os que tiñan que meter máis caña, sabes, pasan de todo. O mundo estaría mellor se aprendésemos a convivir ca naturaleza, cun equilibrio. Hai unha cousa tamén que compartimos, eu son fillo de mariscador e fun mariscador tamén con 17 anos, logo xa me fun po monte, e nos atopamos aquí en Carril, que creo que, se non me equivoco, é unha das zonas máis coñecidas pola súa ameixa, non? Un tema que está ahora mismo moi en candelero con todo o que estamos falando, que nos venden como progreso, que está pasando con Altri, e creo que na zona das Rías tamén pode repercutir o que ali pase, e como se vive esa sensación ou o que estamos falando, non? De como unha zona preto de Rede Natura se quere arrasar para montar unha fábrica, en este caso de celulosa, eu que son ademais de Pontevedra, que se di que era de fibra textil. Que opinas de iso? É unha impotencia porque estamos co mismo de sempre, por moita manifestación, moito tal, non se ve que se pare e sigue adiante, e aquí viven moitas familias desto, viven moitas familias do marisqueo. Xa de maneira natural hai moitísimo menos marisco que fai uns anos, imagínate que suben a temperatura a auga, como van subir, contaminan, como van contaminar, é unha faena, a verdade é que hai que mirar máis por o mar, hai que mirar máis por o entorno rural, e menos pola fábrica, que vai dar traballos, uns postos do traballo, pero cantos non vai quitar, sabes? Porque daqui viven moitísimas familias do marisqueo, sabes? E quen fala do marisqueo fala do peixe, fala despois das depuradoras que se encargan do marisqueo, que distribucións do marisco, é unha faena o do Altri. Eu estou en contra, obviamente, gustaríame que non se levara a cabo. Eu xa che digo, son unha persona que vexo tamén polo progreso en facelo ben, pero cando se ve que vai destas formas con tanto oscurantismo, antes iba a empezar a ser unha fábrica textil, ao final acaba sendo máis de celulosa que unha fábrica textil. As formas na que se están facendo, como vivín eu en Pontevedra, onde se modificou a lei de costas, onde ves as relacións que hai entre directivos, políticos, entón aí é cando algo cheira claro que cheira mal. Isto é todo, moven os cartos, non? Ao final, ao fin e ao cabo é así. Algunha mensaxe así para finalizar, para despedir, porque para min está sendo un placer. A pequena escala, ti o que podes facer é poñer o teu granito de arena para facer do mundo e do entorno rural un lugar mellor. Eu non vou recollendo basura polas playas, porque dedico o meu tempo, por exemplo, a rescatar animais, a reintroducilos ao medio ambiente, ao seu entorno. Se teño que dar un mensaxe, aporta o teu grano de arena e ainda por riba, escápate ao monte, sabes? Escapa da cidade, vai ao monte. Sabes, claro, se estou aí no meu bosque, encontro unhas latas, as meto nunha bolsa e as levo, obviamente. Non é a miña afición ir a recoller basura, pero encántame que o faga a xente. Que haya servicios de limpieza de praias, eso así. Sí que colaborei cando limpiamos Cortegada, fai uns anos, e a mensaxe é esa: involúcrate un pouquiño máis no rural, involúcrate un pouquiño máis, escapa dos bares, escapa do entorno
urbanita, e métete no monte. Así, métete no monte, que non hai outro mensaxe que poda dar, sabes? Cando coñezas, entenderás un pouco do que estamos falando, verás como te sintes, o respetarás aí cando empezaremos a querer coidalo e a querer defendelo. Pois, de verdade, Javier, un auténtico placer, tío. Vamos comer. Adentraste no lintre, adentro no lintre, entramos neste lintre, no que todo se repite. Adentraste neste lintre, no que se sintes que existe, sintes que o tempo xa non minte, sabes que nunca máis se repite. Adentraste no lintre, adentro no lintre, entramos neste lintre, no que todo se repite. Sintes os tempos non